foron por aí un mundo adiante, foron a Barcelona e utilizaban xa o teléfono e todo eso, e nós, vos, non sodes capaces de adaptarnos, fomos adaptando, andar polo mundo adiante, de coller o teléfono e de avanzar. E, sin embargo, vos, se tedes que volver para atrás, seguramente non forades capaces. Ou teríamos que costar moito, moito, moito. É que é moito máis difícil. É moito máis difícil. Moito máis difícil, eu penso que sí. Que vos volver... E, sin embargo, nós, a nivel do colegio, sabíamos menos. É que... E eles moito menos. Sí, pero hai como unha generación, digamos, intermedia que estuvo no de, digamos, de atrás, que ten eses coñecementos das casas, da educación que tens na casa, e agora, pues, esta digitalización, este progreso, todo o que temos, entonces, eu creo que nós somos moi afortunados porque temos as dúas cousas, pero eles non, porque eles xa naceron en este, pensan que isto é o que hai. É que é así, é que xa está. É que foi así, sí. Nós vemos a gente que quería acabar de dúas generacións, digamos. De dúas épocas, as generacións épocas, porque pasou moi rápido. A ver, eu fui estudiar a Santiago e eu non tiña móvil. Non había móvil, é que non o había, non é que non tuvera, é que non o había. Eu quería chamar a casa, porque se me suspenderon unhas clases ou que sea, e iba ao teléfono, marcaba, e dicía, mira, vídeme buscar ás 8 porque se me acabaron as clases, pero non tiña móvil. Se chamaba o pai que traballaba no traballo. E chamaba meu pai ao traballo, porque na casa non había teléfono. E non fai tanto tempo, fai 20 anos, acabei a carreira. O sea que non fai tanto tempo. Se que imaginade. E non tiña móvil. Non había. Mas as miñas fillas cando foron para Santiago de Compostela foi cando foron móvil. Sí, elas son como 4 anos máis novas que eu. Igual. E non había móvil. Era móvil, non pasa nada. Todo cambiou moito. É que cambiou moito moi pouco tempo. Moi pouco, sí. Moi pouco tempo. Entonces, aquí como que está a sabiduría, digamos, da xente de antes, pero o conocimiento é o que vamos aprendendo e modernizándonos. Pero que vos non tedes o da hora. Entonces, eu creo que tedes que Nós se temos que coller un móvil e se temos que adaptarnos ás vosas circunstancias, posiblemente nos adaptemos. Costará máis ou menos, pero adaptamos. Pero vos a nosas caras... Porque agora hai famosas correas que había na Dulcia, e non había tempo para dedicar tanto tempo. Nós agora moitas veces non nos adaptamos aos móviles e todo iso, porque temos os avós que seguramente facer un consello de cousas. Se non, faría moi igual. Pero vos, volver atrás, sería bastante máis difícil. A roupa había que lavar a fonte. non era darlle o botón. Non era darlle ao botón da lavadora e cercar. É de inverno, os invernos eran peores que agora. E a mellor había un vestido para poñer e outro para lavar. E ir alternando, non un dedo de agora. Había unha roupinha só para poñer. Sí. E agora? As miñas fillas se quei moitas veces a roupa a noite para levarlas a mañá. Sí, sí. Un pouco lejos. Non tiña horario, non tiña todo o día. Bueno, pues vamos a ir dando por finalizado. De todos xeitos, eu creo que os escute. Se trata de ir a mellor, tamén. Dentro de 50 anos estaré os deste lado, estarán ali outras e dirán, cando nós éramos pequenas, só tíamos móvil, non nos podíamos teletransportar a Marte, sabes? Non podíamos dar un botón e nos aparecían toneladas de comida, nada, había que ir ao colegio e... Pues bueno, o que temos que pensar é que a vida cambiou máis nos últimos 50 anos que nos anterior 150.000 anos. A forma de vida das vosas aboas, a nivel tecnolóxico e económico, era exactamente igual que hai 2.000, 3.000 e 4.000 anos, básicamente. E nos últimos 50 anos cambiou todo. Imaginade o mundo que vai vir dentro de 50 anos. Imaginade. Mellor que non, porque con coronavirus sabe Dios o que pasa. Imaginade o mundo que pode ser cando vos estedes deste lado dicindo, non tiñamos un avión cada un na casa. É verdad, que agora estudiades, cando estudiades, pues, eu sei, Roma, Grecia, todo eso, moitas das cousas
máis 30 anos, 40 anos, sobre todo na Galicia interior, moitas das cousas que estades estudiando. Pero ahora de repente cambiou todo. A veces cando se ve un reportaje de África do veía dicimos nós, pero se non hai tanto tempo que era aquí, non era tanto tempo, se era pouco. Pero foi unha transformación moi rápida. Os rapaces traballaban como, desde ben pequeneches se traballaba. Sí. Sí, e agora, pois, parece que hai mil órdenes traballando en África, pero que aquí, na órdenes nos traballamos, nos veamos a todos na casa. Agora facemos moitas cousas porque éramos pequeniños e non estamos a facer, senón agora moitas veces agora non o fan porque antes tampouco facían. Vale, pois eu creo que damos as gracias, vale, a elas por todo o que nos contou. Sí, sí, pero habrá que darlle un aplauso, por lo menos por este compromiso.